O Concello de Ribeira emprende melloras no repetidor do Monte de San Alberto. O Concello de Ribeira vende informar que se está a desenvolver no Monte de San Alberto unha intervención dirixida a ampliar e mellorar o centro repetidor TDT ali situado. A atuación consiste na reposición dun módulo que fora danado pola tormenta, a incorporación duns filtros aos módulos en funcionamento para mellorar a catación do sinal de xeito que se xa máis nítida e a instalación de outro módulo a maiores para novo bus con sistema radiante de iguais características aos existentes. Esta acción promovida pola Consellería de Benestar Comunitario que dirixe Emilio Pérez Outeiral ten un orzamento de 11.979 euros.